pasaron o seu día participando no concurso de cartas de amor e tamén facendo lecturas de poemas ou cartas nas clases de linguas. Estamos aquí para cantar o amor. Para comezar o recital, unha canción en galego. O título é Quen puidera namorala. A letra dun poema do Álvaro Cunqueiro e interpretan a canción os alumnos e alumnas de cuarto da ESO. Meu amigo, quem foi ver
rosa que te invita a tocar la suavecita. en mi piano veces triste, la muerte no existe Si ella está aquí. De novo en francés, esta canción que canta Celine Dion ten por título De amor e de amitié, é dicir, sobre amor e amizade.